Miña nai díxome unha vez que gozase daqueles momentos, que pouco a pouco remataría o cheiro a biscoito de laranxa acabado de facer, aquel punto branco no iris, o amor inmortal en intercambios de cartos. Nunca soube medir o cariño e hoxe sinto un coitelo cravado diante da tua tumba. Dis mamamá e énchesme de forza contra o pánico. Xela Arias. Dixen mamamá e aprendín o peso de cada sílaba pronunciada polos meus beizos de plastilina, a desfacerme contra as rochas con cada onda. Leváchesme da man até saber de memoria onde tiñas cada un dos poros. Ensináchesme a comprenderme, a entender o meu xeito de me nomear, de me facer, de me querer, rompéndome contra as rochas e contra a vida. Hoxe digo mamamá e énchome de forza contra o pánico. E, para rematar, unha vez ao mes erguiámonos co sol para perpetuar o rito. Éramos cativos e extraíamos cada pluma xogando aos indios. Miña avoa erguía a machada e cun golpe seco ofrecíalle á terra o sangue quente das galiñas. El prefería agarralas polo pescozo até partilo. Foi así como souben que morrería estrangulado. Moitas grazas por vir.